O alumnado do Carlos Oroza volverá a encher de vida o gastroespazo do mercado de Pontevedra. Temos diferentes propostas e proxectos que me parece o máis interesante, económicos e empresariais vinculados a propostas gastronómicas moi enraizadas coa cidade e tamén con Galiza, que van a ofrecer, e agora vos explicarán, cada xoves o público en xeral pois o seu bo facer. É o segundo ano que esta iniciativa se pon en marcha, permitindo ao alumnado entrar en contacto co público real. O do mercado é super importante vir aquí, porque despois, na semana final, antes desas prácticas, eles sí que van a poner en unha situación real o proxecto que ensayaron estas 5 semanas, con clientes xa que van vir a pagar un precio polo que van a degustar, e é eu creo que é unha actividade super interesante. O calendario comezará o vindeiro xoves 6 de febreiro e o Carlos Oroza xa ten listas as 5 propostas que se porán a proba no gastroespazo. O noso proxecto enfócase un pouco ás matriarcas galegas que tiraban pa diante sen os homes cando estaban no mar. Unha tapería en Xebre, coa comida de antano, co produto de aquí, do chan e do mar. Dar a reconocer las masas de lo que viene a ser un poco de todo el mundo, las más famosas hemos elegido, y al mismo tiempo intentando resaltar dentro de ellas lo que es el producto gallego. Unha tapería galega tradicional, o máis básico, pero feito con produtos de calidade, con moito mimo e moito cuidado. Decidimos utilizar el pan brioche y darle la vuelta al concepto de comida rápida para que fuese más comida y menos rápida. Todas as nosas tortillas están feitas con patata de Galicia. Trata de ser unha tortillería innovadora e trataremos de facer moitas como mezclas dentro das propias tortillas. Todos son conscientes da oportunidade que lles brinda este proxecto, unha actividade única no Estado. Para eles é super intenso e super exixente, pero o que están aprendendo con este tipo de enfoque metodolóxico creo que é moi forte. De feito é que te chaman continuamente compañeros de toda España dicindo, oye, como facedes e como empezastes con isto? E dicen, joder, eso é imposible. Pois imposible non é porque aquí o estamos facendo. É unha sorte que non todo o mundo pode ter. Somos privilexiados por iso. De rapidez, de aprendes diferentes cosas que no aprenderías en el colegio simplemente. Entonces que te habitúen a un servicio real, pareceme algo moi importante. A intención do Concello e do Oroza é afondar nesta colaboración. Tanto é así que, como novidade neste 2025, ofrecerase durante o verán un espazo onde o alumnado interesado e escollido poida xestionar un dos postos municipais. Hai algúns exemplos moi interesantes de mozas e mozos xa con ganas de traballar, con ganas de aprender e ganas de facer cousas por esta cidade e polo país. A partir da vindeira semana, cada xoves será a quenda dun dos proxectos para amosar o seu traballo a un grupo pechado de público de entre 20 e 30 persoas. Os interesados deben reservar a súa praza a través da páxina web do Centro Carlos Oroza.